enfriamos a guerra, ricoso. Si no lo pongas, O Bad Bunny de Galicia. El conejo malo. Malo en bo sentido, non? Os dous temos un tótem animal. A él chamalle con eso, a mí chamame Doberman Ward. E ti, son un Latin lover, Más ou menos, Non me más ou fastidies. menos, más ou menos. Seguro que che foi moi ben no amor ata agora, non? Pois hasta non, no amor me foi moi ben, a verdad. E a ti, no amor? Que tal? Un desastre. Un desastre. Debe ser que son fea de carallo. Non podo dicir desta agua no beberé, que... Estas tatuaxes, este peito lobo que teño pa muller, son moita muller, pero bueno. Pidechas o corpo, neniño, que estou disposta, cariño, a darte casa. Ai, Dios. De vendedora non valías. Tens que querer un poquinho máis e saber se vender de outra maneira. É que é fea, que non é o meu tipo, pois me o dixeron tantas veces que... Ahora xa entendo porque dou tanta reflax á xente. Prefiro pensar mal e que me saia ben, que pensar ben e que saia mal. A ver, o importante é o de dentro. Sí, sí, pero non o de dentro da bragueta, o de dentro do cuore. No, La luce del cuore, fiamma eterna che il mondo dolore insegue sta. Home, claro, o rollo de edad, claro que para mí non é un problema. Home, se a mi noviña, sabes, non? Porque eu busco algo máis que sea como da miña edad. Eu no amor, como me foi tan mal, non teño filtro, tanto dame igual un de 18 como un de 70 ou 80. A mellor son eu que son un pouco narcisista, pero din que estou moi ben pa edad que teño. A mellor é porque non me gusta acumular no meu corazón cousas que me desgasten. De feito, coñecín un home moi guapo de 80 anos, pero está casado. E gústame un rapaz de 23 anos que o deixo e volvo con el continuamente. Sempre hai un roto para un descosido. Non. Sei que non encaixo na sociedade, me trata moi ben, é unha pena, é o tipo de home que me gusta, ten así como ti, unha nariz pequeniña, guapiño, pero é o que hai, non sempre se pode ter o que se quere. É no que hai. Ti cometeches algunha vez algunha infidelidade? Home, de momento non, aunque parezca mentira, non. Non, a mí fixeron, mas sempre do nenas, pero eu de momento non a fixo. Nese aspecto respeto porque eu criame con dúas mulleres e o que non queres para ti, non queres para os demais, sabes? Eu creo que todos os mozos que tuve me puxeron os cornos. Pero non pasa nada porque eso a mí non me define, forma parte da vida, non? Ninguén é perfecto, sabes? Non, perfecto. Home, eu cando queres unha persona e estás con unha persona será para... Non, a relación máis larga que tuve, 6 anos con ela, perdonenlle dunha infidelidade, e despois seguín con ela, pero despois ela, antes de deixarme, xa estaba con outro. Eu perdonaría unha infidelidade dependendo de como fixera. Perdonenlle, sei, pero ahora mesmo xa chega un punto de... Eu non me gusta facelas, pero si algo puramente físico, que, bueno, pasou, no estaba borracho, ou que sexa, vale. Pero ahora, me lanzan dos y... Páselo hoy y mañana también.